Queremos tamén construir un concello para a xente moza. Temos unha poboación moza moi numerosa, a máis numerosa prácticamente de todo Galicia, e prácticamente non hai ningún tipo de infraestructura para a xente moza. Non hai locales para que poidan ensaiar cos seus grupos de música, non hai casa de mocidade onde se poidan reunir e facer as súas actividades, non hai vivendas a precios asequibles para que poidan acceder a elas ou con alugueiros baixos. Creo que é necesario activar tipos de políticas para que esa xente poida residir aquí con moita calidad de vida, poida fixar aquí a súa residencia e poida disfrutar do seu tempo de lecer no noso concello. Un arteixo de infraestructuras, queremos un arteixo tamén de infraestructuras con beirarrúas axeitadas que cumpran coa lei de accesibilidade para que as persoas que teñen dificultades de mobilidade ou que teñen fillos e fillas que van en carriños se poidan mover polos núcleos urbanos, vedes as dificultades que hai a diario, que teñan unha iluminación de calidade, que teñan un mobiliario urbano de calidade, que as rúas teñan recollida de pluviales e que estén ben asfaltadas, etc. Comprometémonos a facer un arteixo no que a cidadanía sexa a súa columna vertebral. Non sodes única e exclusivamente votos. E iso díxeno o día da miña presentación. E por eso o BNG, dentro das súas posibilidades, visitou as diferentes parroquias e recolliu as súas propostas e trasladounas aos plenos do Concello con maior ou menor fortuna. Vos, en definitiva, sodes a nosa razón de ser e por iso queremos traballar por vos e por nós, que tamén vivimos aquí. E por iso, en concreto, tamén traemos propostas a maiores de todas as que xa digo que son a nivel global e para todo o Concello, propostas concretas para a vosa parroquia e que vos acabamos de entregar e que paso a enumerar rapidamente para rematar. Temos un compromiso claro e xa lle trasladamos ás persoas tanto da sociedade como da nova entidade cultural que hai aquí co tema do campo de fútbol e co pabellón polideportivo e a piscina para a zona norte, tanto para Pastoriza como para Moicende. Hai unha única piscina que xa sabedes en que condicións está, polo tanto creemos que é hora de, evidentemente a mañana queda porque se ten que facer por unha cuestión de sanidade higiénica, pero é hora de facer outra en condicións, moderna, e que ten que estar nesta zona do Concello. O tema da obtención de terreos para o lecer dos nenos e nenas e dos maiores, a creación dunha senda verde que conecte a zona da Furoca co Crexario de Pastoriza con Borroa e Moicende, que xa levamos no programa tamén do 2007, o plan de mellora da iluminación e do mobiliario urbano e da accesibilidade, a posta en marcha do centro multiusos que se está construindo en colaboración con vos para que poidades vos tamén participar e dar ideas do que ten que haber aí. Por certo, e fago un inciso aquí, cando quitaron a oficina de correos, o BNG, que xa levaba bastantes anos facendo iniciativas no Parlamento Español para que a melloraran e adotaran de maior servicio e un horario moito máis amplo, moito nos tememos que no momento en que a sacaron de aí correos non queira volver. E iso non pode pasar. Desde logo, o BNG loitará para que a oficina de correos este aquí. Pero corremos ese risco e quero tamén que o saibades. Polo tanto, temos que implicarnos todo para que poidades ter esa oficina aquí. A recuperación dos camiños rurais e a urbanización axeitada das rúas dos núcleos, que xa vos comentaba antes, creo que sobre volver a decirlo. A construcción da parque na zona do Moncho e a interreixen especial, porque non está posto aí, pero sabemos que esa necesidade, o tema das virarrúas, o que acontece coa rúa Salvador Rodríguez, que está tamén no Moncho nunhas condicións bastante deficientes. E gustaríanos, e así lo trasladamos tamén á Asociación de Taxistas do Concello, que volvera a haber unha parada de taxi aquí. Xa tivestedes no seu momento onde está a farmacia e creo que é necesario que a volva a haber. Estou o sitio, pero o taxi non comi. Pois se haxe tamén o taxi, a parte do sitio. O sitio, sí, é
Estás en un funcioneiro. Pois perfecto, porque hai suficientes para que Está unha incógnita. a valorización do rico patrimonio cultural da parroquia, o tema de explotar de un xeito a nivel turístico e cultural todo o tema do entorno do santuario, o tema do castro, a mellora da limpeza diaria que xa vos comentaba e o estudio para o artellamento de caminos nas escolas para niños e nenas. Estas son algunhas ideas, non están todas, hai nas xenéricas, pero creo que recollen bastante ben o que nos fostes trasladando os veciños e as vecinas. Para rematar, o 22 de maio, para nós, para o BNG, só tedes dúas opcións polas que votar. E explícome. Unha opción que son PSOE, PP e Terra Galega, que para nós son exactamente o mesmo, demostraron o mesmo, é dicir, un pasado de erros, de falta de planificación, de ilegalidades urbanísticas que lle están costando moitos cartos ao Concello, a irresponsabilidade coa que se actuou aquí durante anos, está lle costando moitos cartos neste Concello e, polo tanto, dos nosos impostos. Non se pode volver a repetir. Un pasado de amiguismo, preguntade, quenes son as persoas que traballan moitas veces nos servicios que se ponen en marcha, quenes se enteran deses postos de traballo, preguntade como se entera a xente que hai postos de traballo no transporte adaptado ou nos pabellóns polideportivos, se todo o mundo ten igualdade de condicións para acceder a eses postos de traballo. Convídovos a que preguntedes. Un pasado de amiguismo, de discriminacións coas parroquias, como vistes antes, 13 millóns de euros en 4 anos, só 400.000 euros invertidos en Pastoriza. E iso que era daqui. E un pasado de non escoitar os vecinos e as vecinas, porque evidentemente non andiveron polas parroquias como para escoitar. Ou podedes votar a opción política que eu represento e que eu teño o gusto de encabezar e que ademais leva algúns vecinos vosos, tanto Anxo como Suso Veiga. Por lo tanto, unha opción política que creo que é futuro para estar este Concello no século XXI e é votar por unha forza política que ten demostrado que ten valores e principios e capacidade de traballo. Eu pido o voto o día 22 para que poida de verdade haber unha alternativa no Concello de Arteixo. Moitas grazas.